Alcaldes e concelleiros dos 5 municipios da comarca do Deza reuníronse este xoves co subdirector xeral de Enerxía e Planificación da Xunta de Galicia, Ignacio Otero, para falar da cobertura da TDT na zona. Os datos postos sobre a mesa falan dunha cobertura que ronda o 95%, tanto en Lalín como en Rodeiro. Quedan zonas sen cobertura, no caso da capital do Deza, algunhas como a Zobra, Vilanova, Botos ou Losón. A partir de 18, todos aqueles veciños, veciñas que comproben que non teñen ese sinal, teñen así uns pasos a seguir, non? O primeiro que nos aconsellan, é que consulten con un instalador o estado das súas antenas e a orientación, porque poida ser que non reciban a sinal porque están orientados a ben a Pedroso, ou ben ao Carrio, ou ben a Lugo, ou ben a Ourense, pero que si reorientando o instalador vai lle topar a recepción de TDT. Se aínda así non funciona, a Xunta atenderá as consultas no número de teléfono 012.